Noia decidiron apostar pola creatividade para concienciar a xente sobre a problemática medioambiental. E que mellor xeito que facelo mediante o grafiti, en localizacións, dende logo, nada habituais. Esta fin de semana os veciños de Noia están contemplando asombrados como en varios sumidoiros da vila están aparecendo grafiti acompañados dunha lenda prol da defensa do medio. A idea partiu da asociación Noia Limpa, que organizou Riarte, un concurso xuvenil para concienciar a xente do impacto do lixo urbano e de como afecta as rías a través dos sumidoiros. Vamos a realizar un concurso de arte urbana centrado en que tengamos diseños para poner nos sumidoiros que son anticontaminación. O concurso concorreron unha trintena de proxectos dos que se premiaron 10, aínda que o máis importante recaeu nunha moza de Vigo ca súa integración do sumidoiro dentro do grafiti. O deseño consiste a aproveitar a forma do sumidoiro e transformalo nunha lata de sardiñas a medio abrir, xunto coa frase "todo o que botes aquí pode volver ao teu prato", que é unha mensaxe moi potente e moi visual para a xente que normalmente tira as cabichas á rúa e nada. Os gañadores do concurso teñen a oportunidade de plasmar os seus deseños nas rúas de Noia para concienciar a xente, idea que está a ter unha boa acollida entre a veciñanza. Pareceme ben que tiña boa falta de limpiar o pueblo un pouco. Pareceme moi ben, e parece mellor que o Ayuntamento, que ten 45 empleados, que antes de que viña o inverno que as limpi. Nesta xornada realizaránse os grafiti que quedan por completar dos premiados e tralo éxito dende a Asociación Noia Limpa prometen repetir a experiencia e aproveitan para pedir voluntarios comprometidos ca defensa da ría e cunha relación sostible co medio.